Conter a respiración durante os 2 segundos que tarda o portal en pecharse, apretar as chaves entre as mans e finxir que falas por teléfono. Así comeza o artigo O noso toque de queda, un traballo da xornalista Sara Vila que recibiu o segundo premio do concurso Comunicar en Igualdade, un galardón que pretende poñer en valor o traballo das mulleres nos principais xornais de Galicia. Despois da mobilización histórica das mulleres nos últimos 2 anos son temas que están tendo moita máis repercusión nos medios de comunicación e iso é unha boa noticia. Hai moita máis xente interesada por este tema, cada vez hai máis xente concienciada, pero iso non quere dicir que xa teñamos acadado a meta, non? Hai moitas máis cousas que facer e por iso sigue sendo necesario falar nos medios de comunicación deses temas e máis hoxe en día co que está pasando coa irrupción de novos partidos políticos que traen ideas que parece que van un pouco na contra de toda esta liña de cousas que parecía que xa estaban superadas. O noso toque de queda pon de manifesto a importancia de seguir loitando pola igualdade, por unha sociedade na que a violencia machista deixe de ser o noso pan de cada día e na que se deixe de poñer o foco nas vítimas. Vivimos nun mundo no que as mulleres seguimos tendo a culpa de todo, no fondo o que dicía antes, non temos a responsabilidade de dalo todo no traballo, dalo todo na casa e o foco ponse en nós, levamos a culpa impresa dende que Eva comeu a mazá, non? Parece que as mulleres, ademais de ser responsables de que temos que ser super guapas, de que temos que dalo todo no traballo e na casa, parece que ademais temos a responsabilidade de protexer a nosa propia integridade. Sara Vila fala neste artigo do medo, un sentimento que, por desgraza, segue a estar presente en moitas nenas, mozas e mulleres. Eu quero reivindicar, precisamente nese artigo, o dereito que temos a ter medo porque realmente é algo que pasa, que lle pasou a Laura Luelmo, no caso foi o contexto no que escribí un artigo, pero que lle pasou a Xena Iglesias, que lle pasou a Diana Quer na Pobra do Caramiñal e que lle pasa a moitísimas mulleres cuxos casos non son tan mediáticos porque son igual mulleres que se ven abocadas a exercer a prostitución ou que son vítimas de trata e que son asasinadas e que non teñen tanta repercusión mediática porque igual las consideramos vítimas de segunda, que iso é tamén algo que teñen que corrixir os medios de comunicación. Un premio que demostra a importancia de seguir inculcando, sobre todo entre os máis pequenos, os valores de igualdade e de respecto. Un paso máis, en definitiva, para que as mulleres, sen necesidade de facerse as valentes ou de aprender artes marciais, poidan camiñar soas pola rúa, demostrando cal é o noso toque de queda.